bo día para todos. É unha honra presentar este acto de homenaxe a dous begonteses ben queridos, especiais no servicio á terra e ás xentes, especiais na relación e na amizade, amigos de todos nós. Hoxe é un día grande para José Antonio e Jesús e as súas familias, pero especialmente un día grande para Begonte, independentemente doutras mensuras xeográficas, de poboación, de produción. Un pobo é máis grande canto máis sabe apreciar os valores dos seus fillos que aquí naceron ou aquí viviron ou viven e se fixeron imprescindibles para os habitantes do concello. José Antonio, como sanitario vocacional primeiro, como alcalde despois, fíxose querer, estimámolo, fixo un exercicio vital de bonhomía e entrega, acollía e atendía sempre. Foi un sanitario moi humano e un moi humano político, exemplar nestes dous mundos, a sanidade e a política, onde tanto conforta a cercanía, o diálogo, a disposición, a entrega. Jesús é un exemplo de crego entregado e de boa persoa. É un exemplo de amor fraterno. Eran tres os Domínguez Guizán, Milagros, José e Jesús. Os tres servidores da parroquia e de Begonte. E dos tres leva o nome a praciña situada á beira do Belén. José soñou e creou o Belén, e cando nos deixou 14 anos despois de que o Belén nacera, Jesús colleu a súa obra, o seu soño, como un fillo ben querido, fixo-o medrar e sostivo casi 40 anos. As xentes do Belén, todos os begonteses, sentímonos hoxe moi ledos e agradecidos polo seu traballo e polo seu legado. A José Antonio honrámolo na lembranza e a súa familia máis directa é quen recibe a homenaxe. A Jesús, aqueixado físicamente, pero plenamente lúcido e vital, témolo connosco participando na misa da parroquia, participando no Belén. E desde hoxe os dous, José Antonio e Jesús, Jesús e José Antonio, gozan da dignidade de fillos especiais do concello que os honra, polo que todos os seus amigos presentes podemos honralos co noso aplauso. Vai intervir en primeiro lugar o alcalde de Begonte, José Ulla. Moi bons días a todos. Xulio, moitísimas gracias polas túas verbas. Como sempre, é un placer contar coa presencia e en actos como estos que se desenvolve como ninguén. E é un begontés máis, porque ten a súa residencia tamén no Concello de Begonte, é presidente agora tamén do Centro Cultural José Domínguez Guizán e, por consiguiente, tamén do Belén de Begonte. Autoridades, vicepresidenta primeira do Parlamento, Elena Candia, senador José Manuel Barreiro, director territorial de Cultura, Manuel Antonio, alcalde de Lugo, Miguel Fernández, bispo de Mondoñedo, ilustrísimo Fernando García Cadiñanos, compañeiros de corporación, familias de José Antonio, familia de Don Jesús, veciños e veciñas, moi bons días, benvidos a un día moi especial para o Concello de Begonte, un día no que escribimos unha nova páxina da dilatada e exitosa historia do Concello de Begonte. Hoxe é un día no que non inauguramos unha gran obra, nin tan siquiera anunciamos un gran proxecto, sino que vamos a facer é recoñecer persoas.
E cando un pobo recoñece as persoas que traballaron polo pobo e polas súas xentes, ao mesmo tempo estáse recoñecendo a si mesmo. En este día, hoxe, declaramos fillo adoptivo a José Antonio Vázquez García. Por desgracia, non nos pode acompañar, pero acompáñanos a súa familia. E declaramos fillo predilecto a don Jesús Domínguez Guizán, ao que tamén nos acompaña, e agradezco a súa presencia, tendo en conta a súa idade e as circunstancias. É un día no que, como dicía, recoñecemos as persoas que traballaron durante moitos anos polo Concello e polas súas xentes. É difícil non emocionarse, pero vamos a tratar de facelo entre todos. José Antonio foi, antes que nada, unha boa persoa, un profesional sanitario exemplar, axudante técnico sanitario da Seguridade Social en Begonte, que durante décadas entrou nas nosas casas. Compartiu preocupacións, acompañou enfermidades e tamén esperanzas. Non era só o ATS ou practicante, como todo o mundo o coñecía e os veciños lle chamaban. Era o veciño que escoitaba, o amigo que tranquilizaba, o home que sempre estaba cando facía falta. Esa vocación de servicio foi a que o levou tamén a política municipal. Entrou na política municipal no ano 2007. E aí permitídeme que faga xa unha reflexión a título persoal. Naquel momento, entrou en política, presentouse formando parte do Partido Político Independentes por Begonte. Acadou un éxito nas eleccións que o levou a ser alcalde porque así o decidiron os veciños. Naquel momento fomos rivais políticos. El presentábase polo Partido Independente e eu presentaba polo Partido Popular, aínda que José Antonio sempre foi do Partido Popular, sempre levou o Partido Popular no seu corazón ata o último momento. E digo fomos rivais, porque non inimigos. Despois de 27 anos que levo en política, podo dicir que non teño inimigos, nin considero que teño inimigos no adversario político. E, dende logo, non se pode considerar, ou creo que ninguén puido considerar a José Antonio un inimigo, pola súa forma de ser, polo talante, porque sempre estaba con unha sonrisa, porque, en definitiva, era unha gran persoa, era moi difícil non querer. Eu creo que non puido ter nunca inimigos. Ben, pois nese momento, pois foi alcalde durante 4 anos, creo que non era doado gobernar en minoría e con dous partidos políticos en frente tamén, pois tuvo que dialogar, tuvo que consensuar, e eu creo que fixo grandes cousas nesos 4 anos por Begonte e polas súas xentes. E no ano 2011 chegou un momento que marca un pouco tamén o carácter, como era a persona de José Antonio. Pois, seguramente, e como non suele pasar en político, non suele acontecer, que ao final miramos máis os intereses persoais que os da colectividade ou dos veciños. Este non foi o caso. José Antonio, lexítimamente, podría haber pensado en reeditar e poder volver a presentarse ás eleccións e ser de novo alcalde, pero decidiu que o mellor para o seu povo, para os seus veciños, sería, pois, involucrarse no proxecto do Partido Popular. E en ese momento, pois, decidiu renunciar a iso podía haber feito e sumarse ao proxecto do Partido Popular e acompañarnos aos compañeiros que encabezaba eu na lista do Partido Popular nesas eleccións e sumarse, como dicía, ao noso proxecto. Desde ese momento, pois foi o tenente de alcalde, do que me sinto moi orgulloso do traballo feito nos anos que estivo, por desgracia, deixounos moi cedo, pero sí fixo un gran traballo do que me sinto moi orgulloso e os veciños se sinte. E o feito constatas aquí con esta Casa da Cultura ateigada. Como dicía,
foi alcalde durante 4 anos e dende o 2011 tenente de alcalde ata o seu pasamento no 2021. Asumiu responsabilidades nas áreas de urbanismo, patrimonio e medio ambiente con rigor, honestidade e entrega. Aplicou a xestión pública a mesma humanidade que practicaba na súa labor sanitaria. Marchou demasiado cedo, aos 65 anos, cando aínda tiña moito que darnos, pero deixou unha pegada fonda, un prestixio gañado co traballo diario e un agarimo sincero que hoxe se transforma en recoñecemento oficial. Se hai un nome que está unido inseparablemente á identidade cultural contemporánea de Begonte é o de Jesús Domínguez Guizán. Xunto cos seus irmáns, José e Milagros, formou parte dunha familia que fixo da entrega á parroquia ao pobo un modo de vida. Aínda que hoxe recoñecemos a don Jesús, eu creo que este recoñecemento debe ser extensivo aos 3 irmáns, don Xosé, Milagros e don Jesús. Don Xosé deixounos tamén moi cedo, pero hoxe o que máis nos representa que o Belén de Begonte foi a súa idea, xunto con outro fillo predilecto que é José Rodríguez Varelita, foron os auténticos creadores do Belén. Traballaron os 3 pola parroquia, polos seus veciños, e quizás Milagros dende un segundo plano, pero como todas as mulleres do rural galego foron o sustento e o pilar de moitas familias, e non é menos a familia Domínguez Guizán. En este caso, creo que o recoñecemento, aínda que o vai a recibir don Xesús, é extensivo para a familia dos 3 irmáns Domínguez Guizán. Dende 1986 asumiu a responsabilidade de continuar o legado do seu irmán José e consolidar o que hoxe é un dos símbolos máis recoñecibles da nosa terra, o Belén electrónico de Begonte. Durante case 4 décadas, ademais de atender varias parroquias do concello, foi párroco de Begonte e presidente do Centro Cultural José Domínguez Guizán, impulsor do Belén. Baixo o seu impulso, Begonte converteuse en Begonte do Belén. En 2014, a Xunta de Galicia declarouno Belén de interese turístico galego e hoxe recibe máis de 40.000 visitantes cada ano. Os certames culturais, o Certame Galego de Arte José Domínguez Guizán e o Certame de Poesía sobre o Nadal, un dos máis antigos de Galicia, así como a futura Pinacoteca de Begonte, son tamén froito da súa visión e da súa constancia. Nomear o fillo predilecto é un acto de xusticia histórica. É recoñecer unha vida enteira dedicada a fortalecer a alma cultural e espiritual de Begonte. Queridas familias, sabemos moi ben que as traxectorias vitais, aínda que sexan distintas, pois, tanto José Antonio como Jesús teñen unha raíz común, que era o amor inmenso por Begonte e o traballo pola súa xente. Como dicía, aínda que son traxectorias, percorridos vitais distintos, si conlevan para as familias renuncias, apoio constante, comprensión infinita. Polo cal, este agradecemento, pensade que é tamén vos. Queridos veciños e veciñas de Begonte, os povos construínse con obras, con edificios, sí, pero sobre todo os povos fano as persoas para as persoas. Persoas como José Antonio, persoas como don Jesús, persoas que cuidan, persoas que lideran, persoas que nos deixan a súa herdanza. E hoxe o que fai o pobo de Begonte é recoñecer esa herdanza. Como alcalde do Concello de Begonte e en representación de toda a corporación municipal, e en este caso sí quero apuntar unha cousa, aínda que seguidamente se leerá acta de recoñecemento,
e non figura o apoio da concelleira do Partido Socialista, cando sí quero dicir que, por desgracia, non pudo estar no pleno extraordinario no que se vai recoller a acta, pero sí apoiou desde o primeiro momento e estuvo na comisión avaliadora, o cual apoiou tamén os nomeamentos. Pois, como dicía, como alcalde do Concello de Begonte, en representación da Corporación Municipal, é para min un gran placer e honor pois entregar os documentos acreditativos deste recoñecemento. Moitísimas gracias. A continuación, Natalia Puente Piñeiro, traballadora social e secretaria accidental do Concello de Begonte, dá lectura ao acordo do nomeamento de fillo adoptivo do Concello de Begonte de José Antonio Vázquez García. Bos días. Dase conta do expediente incoado para a designación de fillo adoptivo do municipio en favor de don José Antonio Vázquez García. Consta no dito expediente o acordo inicial do Pleno da Corporación de data 26 de xuño de 2025, a correspondente memoria elaborada cos méritos ou servizos relevantes acadados no desenvolvemento da súa actividade política e profesional e a súa vinculación co municipio, así como o ditame previo favorable da Comisión Municipal de Honras e Distincións do 13 de febreiro de 2026. A vista do anterior e de conformidade co disposto no vixente Regulamento Municipal de Honras e Distincións, o Pleno da Corporación, por 9 votos a favor dos señores concelleiros do Grupo Popular e unha abstención do concelleiro do Grupo Mixto BNG, acorda nomear a título póstumo a don José Antonio Vázquez García como fillo adoptivo do municipio, pola súa labor esencial desenvolvida tanto no eido político como no de profesional da sanidade. Comunicar o acordo á familia do interesado para a asistencia ao vindeiro día 28 de febreiro ás 12 horas na Casa da Cultura de Begonte, ao acto público e solemne de entrega do correspondente pergameo acreditativo desta distinción. Pedimos que nos acompañen para recoller o título de fillo adoptivo á familia máis directa. As fillas, Lucía Vázquez Pimentel e Patricia e Noelia Vázquez Mejuto, así como a súa viúva Daimí Pimentel Garzón. Recibe un ramo de flores a viúva e o título unha das súas fillas. E no nome da familia vai intervir a súa filla Lucía Vázquez Pimentel. Vamos a intentarlo porque está muy complicado. Preparé unas palabras porque había pensado en intentar improvisar, pero sabía que me iba a ver en esta tesitura. Entonces, nada, voy a intentar llorar lo menos posible. Quería daros las buenas tardes a todos, a familia, amigos, a compañeros de trabajo de papá. Quiero empezar estas breves palabras agradeciendo en primer lugar al Concello de Begonte por permitir este acto que deja rememorar, esto de tener los ojos aguados es horrible, que deja rememorar la carrera política y médica de mi padre al servicio de esta comunidad. Y en segundo lugar, a todos los presentes por acudir un sábado a la hora del vermú, porque es la hora del vermú, a rendir homenaje a la persona que más nos importaba, por lo menos en la familia, en nuestra vida. He tenido sentimientos encontrados escribiendo este breve discurso o palabras, ya que mi objetivo no era en ningún caso buscar las lágrimas, sino las sonrisas,
recordando a una buena persona, dedicado a la comunidad con una sonrisa en todo momento. No quiero caer en el tópico de hablar de bien de una persona que ya no está, porque era algo que criticábamos bastante papá y yo en el sofá en casa en los domingos. Pero creo tener la licencia de hacerlo porque todos nos conocéis, todos sabéis cómo es nuestra familia y siempre hemos hablado bien de él cuando estaba y ahora que no está. Creo que no nos preparó a ninguno de los presentes para su ausencia, pero nos ha dejado plagados de anécdotas y momentos que sé que nadie puede olvidar. Desde una vacuna a un hijo, un sintrón bien temprano por la mañana, un chiste en el momento necesario, una barbaridad bien traída, 1000 comidas, vinos, canciones, partidas de tute, sin olvidarnos de su traje y sus corbatas por los que muchos jugabais y le llamabais Carrascal. Para concluir, quiero reiterar mis agradecimientos y los de mi familia por acompañarnos todos hoy. Y para acabar, simplemente quiero compartir unas líneas de un poema de Rosalía de Castro, que cantábamos de vez en cuando en casa y que no sabía que me iban a resonar después de los años durante tanto tiempo. En todo estás, en ti es todo, para mí y en mí mesmo amoras. Ni me abandonarás nunca, negra sombra que me asombras. Muchas gracias. De novo, Natalia Puente Piñeiro, secretaria accidental do Concello de Begonte, vai dar lectura o acordo de nomeamento de fillo predilecto do Concello de Begonte de Jesús Domínguez Guizán. Dase conta do expediente incoado para a designación de fillo predilecto do municipio en favor de don Jesús Domínguez Guizán. Consta no dito expediente o acordo inicial do Pleno da Corporación de data 26 de xuño de 2025, a correspondente memoria elaborada cos méritos ou servicios relevantes acadados no desenvolvemento da súa actividade e a súa vinculación co municipio, así como o dictame previo favorable da Comisión Municipal de Honras e Distincións do 13 de febreiro de 2026. A vista do anterior e de conformidade co disposto no vixente Regulamento Municipal de Honras e Distincións, o Pleno da Corporación, por 9 votos a favor dos señores concelleiros do Grupo Popular e unha abstención do señor concelleiro do Grupo Mixto BNG, acorda nomear ao párroco don Jesús Domínguez Guizán como fillo predilecto do municipio pola súa labor esencial de conservación, consolidación e impulsión do Belén de Begonte. Comunicar o acordo ao interesado para a asistencia o vindeiro día 28 de febreiro ás 12 horas na Casa de Cultura de Begonte ao acto público e solemne de entrega do correspondente pergameo acreditativo desta distinción. O alcalde entrega a continuación o título de fillo predilecto a Jesús Domínguez Guizán e un ramo de flores a súa familiar e cuidadora Cheri Grandío. Cheri Grandío, familiar e cuidadora, intervén a continuación no nome da familia Domínguez Guizán. Bos días a todos. Don José Ullarrocha, alcalde do Concello de Begonte e demais representantes da Corporación Municipal. Monseñor Fernando García Cadiñanos, bispo da diócese
de Mondoñedo Ferrol e demais compañeiros sacerdotes. Familia e amizades de don José Antonio Vázquez García, dende hoxe fillo adoptivo de Begonte. Demais autoridades, amigos e amigas do Belén, e por riba de todo, veciños e veciñas de Begonte e de todas as súas parroquias. Falo hoxe no nome de Xesús Domínguez Guizán. Don Xesús, a quen tivestes a ben nomear fillo predilecto deste concello, aínda cando sabedes ben que el é natural da parroquia de Alba, no municipio veciño de Vilalba. Mais aló desta pequena brincadeira, sabede que para el, para don Xesús, é unha honra inmensa recibir este recoñecemento despois de moitos anos pastoreando varias das vosas parroquias, entre elas esta na que nos atopamos. Precisamente aquí foi onde xurdiu a semente do que hoxe é o Belén de Begonte, impulsado por seu irmán don Xosé, e moitas outras persoas que estiveron á fronte, como José Rodríguez Varela, José Luís Hernán Gómez, Pilar Gómez García, Teté Cruz Veiga, ou xa nos últimos anos, Xulio Xiz Ramil, entre outros. Tras o pasamento de don Xosé, seu irmão foi o que colleu a súa testemunha, sempre desde un plano discreto, pero axudando a potenciar o valor cultural do Nadal en Begonte, e facendo realidade a creación do Museo do Belén, un espazo que rende homenaxe a todas esas persoas que citei anteriormente e a moitas outras que de xeito anónimo puxeron o seu grau de area para converter esta instalación un emblema da Galicia rural e da relixiosidade popular. Aínda así, e máis aló de todo isto, hoxe é un día para recoñecer unha vida de traballo pastoral e de estar a carón da veciñanza. Unha vida que nesta última etapa, como ben sabedes, se veu afectada por mor do inevitable paso dos anos. Con todo, tal e como dicía, hoxe non é un día de tristura, é un día de ledicia e celebración, e por riba de todo, de agradecemento a cantas persoas estiveron e están aquí. Así que, no nome de don Xesús, graciñas por este recoñecemento e parabéns por seguir a compartir o camiño. E tendo en conta o carácter de sacerdote de Xesús Domínguez Guizán, que dedicou a súa vida a Begonte e a súas xentes, vai intervir finalmente o bispo de Mondoñedo Ferrol, Monseñor Fernando García Cariñanos. Buenos días a todos, un saludo a todos los que nos hemos juntado en este día de fiesta. Nos hemos reunido para honrar a dos personas, a José Antonio, que también agradezco su trabajo y que honramos su servicio a esta comunidad, y a don Jesús, que le tenemos aquí con nosotros, que también agradecemos ese trabajo hacia este pueblo y a esta comunidad. Es hermoso que hoy nos hayamos reunido para honrar a dos personas que desde el silencio, desde la entrega, desde la generosidad, pues han hecho tanto bien y nos han ayudado, en definitiva, pues a crecer, nos han ayudado a ser más, nos han ayudado a vivir como pueblo y a crecer como comunidad. Es hermoso porque honramos la vida y la trayectoria de dos personas que, no queriendo salir en los medios, ni mucho menos, pues también hoy salen por su trayectoria y por su entrega para nosotros. En nombre de don Jesús, sobre todo hoy, pues agradecer
a este gesto. Pero cuando honramos hoy a dos personas, yo se me ocurre que también estamos honrando una comunidad, y en este caso también a este pueblo de Begonte. Tenemos ese roll-up donde pone que Begonte corre, nada, soga, baila, vive. Yo me atrevería a decir que también tendríamos que añadir una nueva palabra, y es que honra. Y un pueblo, cuando honra a los demás, se hace más grande. Cuando sabemos agradecer el trabajo de las personas, crecemos también como comunidad, y en medio de un mundo donde a veces hay malas noticias, descubrir estas buenas noticias nos ayuda a vivir y nos ayuda a ser más humanos. Pues gracias al Concello por estas honras, gracias al Concello por agradecer y convocarnos a este acto, y gracias sobre todo a José Antonio y a don Jesús por su vida entre nosotros. Rematamos este acto, esta homenaxe necesaria e xusta a dous homes de ben que serviron a Begonte e as súas xentes. O último aplauso sexa precisamente polas xentes e por Begonte.